Pazo de Vilane comezou no ano 1996 un proxecto familiar que con Nuria á cabeza, unha das fillas dos fundadores, arrancou con moito entusiasmo, con moito cariño e con moita ilusión. Pois ofrecemos un produto nun modelo tradicional, poderíamos decir, donde os nosos granxeiros están especializados no cuidado das nosas galiñas. Salen ao pasto diariamente, teñen a comida a demanda que elas queiran, teñen un cuidado especial. Empezamos moi cedo, ás 6 da mañá están aquí, donde empezamos xa con o noso envasado, e sobre as 8 así os nosos granxeiros xa empezan o cuidado das nosas galiñas, mirar que teñan auga, que teñan alimentación, que haxa luz, que este todo en condicións, para despois empezar ca recollida do ovo, que é unha recollida diaria, un envasado diario e unha expedición ao mercado diaria. Pois para nós Galicia a calidade, aparte de ser un aval de garantía, pois é un prestixio, é un aval de orixe, porque un dos nosos valores tamén é traballamos en Galicia e traballamos para Galicia.